Tiago Vidal é o novo gañador do concurso de marcapáxinas impulsado pola Biblioteca Municipal de Ribeira. O alumno do Colexio Pedro Corniño, fan da lectura e do manga, recibiu como agasallo diferentes libros neste Día Mundial do Libro. Hoxe comemórase o Día do Libro e para celebralo o Concello de Ribeira e a Biblioteca Municipal impulsaron o cuarto concurso escolar de deseño de marcapáxinas. Nesta nova edición participaron 307 alumnos de 6 colexios da localidade, o Galaxia, o Pedro Corniño, o de Palmeira, o grupo Olveira e Artes, e o gañador foi Tiago Vidal, do Centro de Carreira. Despídese o curso de sexto co premio do Marcapáxinas. Enhorabuena a todos, as profesoras e os profesores do cole. Moi ben, Tiago. Isto é ser boa compañeira, de que un compañeiro de clase gane o premio. Moi ben. Tiago estivo arroupado por todos os seus compañeiros de clase de sexto de primaria e explicou a súa proposta de marcapáxinas. Planteímo porque quixen facer como referencia a Ribeira, porque Ribeira é unha cidade así costeira, así que fixen aquí a costa un muelle e fixen tamén o Parque García Bollón. E fixen aquí en grande un edificio con nenos nas ventanas lendo, libros a lendo, e así fixen tamén aquí un libro, aquí meus libros volando e así, como se fose un mundo máxico. Mundos nos que ás veces tamén se somerxe, xa que é un amante dos libros e ler é algo que fai habitualmente. Casa leo, sobre todo mangas. E tras varios anos participando neste concurso, por fin puido gañalo, aínda que este non é o primeiro certame no que obtén o primeiro posto. O primeiro que gañei foi en segundo, porque en segundo eu e unha compañeira que agora está en quinto e gañamos no Día das Letras Galegas. E desde aí seguimos intentando e por fin conseguimos algo máis. Aínda que o importante deste concurso é desfrutar e seguir apostando pola lectura. Pode que non ganara, pero estou orgullosa do que fixen. Moi ben. Aquí todos o fixemos moi ben. Houbo moitos deseños de moita calidade, polo que o xurado tivo que elixir usando un baremo definitorio, as faltas de ortografía. Tiago recibiu varios agasallos, un lote de libros e tamén 20 marcapáxinas co seu deseño. Todas as propostas que concursaron poderán verse na Biblioteca Municipal de Ribeira, xa que estarán expostas ata finais de mes.